E un día máis estamos aquí na Mira Local con a nosa tertulia política onde imos falar das cousas que han sucedido ao longo destos días. Dou a benvida primeiro a Ángeles. Benvida. Hola, boa tarde. Adolfo. Moi boas. De novo, gracias. Sofía. Hola. Manuel. Hola, boas, que tal? E teño que volver a repetir que se fixo unha invitación a integrantes do PSOE e de PP e volveron a denegar a invitación. Quero deixar isto ben claro, que non quede duda que se ha negado que visiten as instalacións da televisión e hago unha invitación aberta para que veñan a falar o día que queiran aquí a nosa tertulia. E ahora sí que os parece se comenzamos falando de un tema que é moi sonado e que creo que abreu algún titular sobre o nombramento da xestora do PP. Non sei quen quera empezar, se tendes algo que comentar de podo nombraron. comezar eu, ainda que sempre sexa un pouco temerario falar de casa allea, non? Pero bueno, neste caso, pois darlle a noraboa a José Antonio Cerdeira, o escollido para pilotar esa xestora do PP, despois de que un bo amigo como Jaime Pérez decidira non seguir adiante con esa tarefa polas razóns que el terá que explicar e que eu entendo perfectamente. E bueno, valle cumprir sorte e habilidade a José Antonio, sin dúbida, porque o PP do Carballiño leva moito tempo facendo o contrario do que di que vai facer e iso é moi difícil de explicar en política e na vida. Pero, como digo, respetando os procesos democráticos e internos de todos os partidos, desexarlle sorte, desexarlle que o PP se centre, porque que no Carballiño os partidos políticos, sexan da nosa corda ou sexan de outra, sexan serios, sexan rigurosos e teñan xente capacitada e con ganas de traballar, sempre vai a vir a enriquecer a vida política e, por suposto, os resultados que obteñan os veciños. Por lo tanto, a ver que sai de aí e a ver se pero bueno, a ver se consigue controlar a revolución esa que parece que hai aí. Alguén máis por aí? Nada, a ver, eu non me gusta falar de temas orgánicos de ningún partido, porque as cousas, eu entendo que pois, se teñen que barrer sempre dentro da casa. Entonces, ao marxe diso, nada, desexarlle moita sorte a José Antonio e a ver se pode, pois, como dicía Adolfo ahora, pois, endereitar un pouquiño o que é o rumbo do barco do PP. E canta máis pluralidade política en calquera sitio, pois, moito mellor, evidentemente. Nada máis. Sofía. Nada, pois o primeiro de desexarlle sorte a José Antonio Cerdeira, que, bueno, que acade moitos éxitos dentro do Partido Popular e que sexan beneficiosos para o Concello do Carballiño. Si é certo que, bueno, eu personalmente non vou a falar da orgánica de ningún partido político, e o que si é certo é que, bueno, vivimos momentos complicados e concretamente tamén no Carballiño, entonces, pois é moi positivo e moi importante que a veciñanza se implique, de pasos para participar na política e para mellorar a situación que temos, porque é unha situación na que estamos nunha decadencia que, bueno, eles están gobernando e saberán que o que teñen que facer para non continuar por ese camiño, e se non en maio do 27, pois os veciños xa nos dirán a todos pois por onde hai que ir. Bueno, eu tamén o que manifestan aquí os compañeiros, desexarlle sorte, creo que a vai necesitar. Bueno, intentar que o famoso pacto, pois non sei se el como xestor neste momento do partido en Carballiño pode botarlle un pouquiño de luz, porque creo que está bastante opaco. E bueno, que lle fagan caso, claro, porque ao mellor, como o compañeiro anterior, pois igual quiso facer algún xesto por aí que non sei se lle deixaron ou non, ou se foi porque lle dio a gana. E bueno, a ver se poñemos un pouco de cordura ao famoso pacto. E aclarando un pouco, ser con este nombramento o xefe da xestora non significa que vaya a ser o candidato, non? Ou ten que ser o candidato? Non se sabe. Non, pero tampouco exclúe. Okay. Entonces, bueno, eso xa son cousas Sí, son procesos internos, pero evidentemente, si polo que sabemos non hai unha relación causa-efecto, é dicir, o feito de que sexa ahora non implica que vai a ser, nin como di Manolo, que non vai a ser, é dicir, non aclara nada con respecto ao candidato. Faltaría non ser PP aquí para que non lo diga. Efectivamente, si iba a decir eu exactamente eso, que é unha pena que non veña ninguén do PP a estas tertulias, porque son
buscan un pouquiño eso, que se escoiten todas as opinións e que podamos cada un decir o que pensamos. Claro, pois agora precisamente polo que decía Ángeles de dar un pouco de luz a ese pacto e darlle un pouco de cordura a ese pacto, que a mí me parecía imposible, porque como é un pacto de tolos, non o digo polos protagonistas, vale, digo polas consecuencias e as circunstancias, obviamente, pero é un pacto que non ten pés ni cabeza, estámoslo vendo, estáse demostrando día a día, e é unha pena que non haxa ninguén aquí do Partido Popular para que nos poida explicar certas cousas que nin nós que estamos nos plenos e facemos preguntas, no caso de Sofía máis eu, somos quen de entender e de aclarar. Por lo tanto, como digo, o pacto eu creo que cordura non vai a ter nunca. Claro, todo é, por eso digo que o traballo que lle queda a Toño, a José Antonio, non é doado, porque explicarlle á ciudadanía por qué, porque non vale con decir polo ben do Carballiño, é dicir, eu non podo ir a un pueblo, matar 5 vellas e decir que foi polo ben do Carballiño, non cola. Entonces, tú non podes buscar unha frase de camiseta, un eslogan, e a partir de aí que valga todo. O sea, eso ten que ter un contido, ten que ter unhas consecuencias que non está tendo, e que, como digo, pois xa falamos aquí fai un par de semanas polo miúdo, está sendo non malo para o Carballiño, está sendo absolutamente nocivo. Pero é que cada día que pasa é peor. Peor, coincido. Porque cando, bueno, as cousas non son transparentes, cando por moito que ti digas que o pacto goza de boa saúde, todo vai sobre rodas, todos sabemos que non é certo, e entonces eso maniféstase no día a día e bueno, e traballa en contra de todo o que necesita o Carballiño, non? Ademais, nestes momentos, penso que faltando menos dun ano para as eleccións municipais, claro, vense nunha situación que están acorralados os dous. E vemos como se esconden e non queren dar explicacións e non queren, bueno, pois trasladar a verdade do que eles negociaron. E, bueno, oportunidades teñen un montón, porque teñenas nos plenos, teñenas aquí, teñenas alá onde vayan nesa rolda de prensa que deron, e durante todo este tempo, pero vemos como non é así e eles din que sí, que vai todo moi ben, pero a veciñanza do Carballiño sabe realmente como vai todo, non? A ver, eu voume limitar a xestión, porque ao final é eso, é dicir, fixeron un pacto, eu non vi nunca o documento, nin sei o que se recollía nel, a parte do que anunciaron do reparto de áreas e dos sueldos que eu non estou en contra do que os políticos cobren, se traballan teñen que cobrar, evidentemente, pero bueno, indo ao tema da xestión, a xestión é nefasta, non podes dicir que ese pacto goza de boa saúde cando este ano non hai presupuestos, non hai orzamento aprobado. Cando non podes dicir que ese pacto ten boa saúde cando presumes de subvencións. Presumes de subvencións pero non tes orzamento, entonces hai que, pois, pornos en situación pois, para que vos falades unha idea o que significa presumir de subvencións non tendo orzamento. Vos imaginadevos calquera traballador, vou por exemplo, que traballa na hostelería. Como tú traballando na hostelería, o fuerte que che fai o día a día é o sueldo ou as propinas. Pois o sueldo é o orzamento municipal e as propinas son as subvencións. Entón, eu creo que ninguén, no seu sano juicio, gustaríalle non cobrar sueldo, pero vivir das propinas. Pois eso é o mismo a nivel municipal. Se non hai un orzamento anual aprobado, ningún grupo de goberno pode levar a cabo as políticas que levaban no seu programa ou as que queira desenvolver. Mais que nada, porque temos ahora mesmo un orzamento prorrogado, evidentemente, no cual a área de subvencións nos temos que acoller o que se aprobou no 2025. Os incrementos que pode haber, por exemplo, por subidas de sueldos, non se poden aplicar pos traballadores. Na área de servicios, calquera servicio que se vese incrementado, por exemplo, polos novos contratos que están aprobados, ou que se teña que facer, pois, incrementar polo costo da vida que aumenta, por exemplo, pagar a luz. Non podes facelo. E de que tiramos? De modificacións orzamentarias. E as modificacións de presupuestos é enmendarse a sí mismo, e aí o comentaba Adolfo máis dunha vez, porque fixeches mal o teu orzamento, o plantexaches mal nun comenzo. Entonces, partimos deso. Entonces, o pacto se reflexa na xestión, e a xestión é mala. Como último dato, vos fixadevos que presumen de subvencións, pero estes últimos días salía unha noticia na prensa na cual o auditorio de Lalín van facer unha inversión de 1,1 millóns de euros. 1,8. 1,8, sí. Bueno, porque eu traio os datos recortados de, bueno, esa inversión ven por parte, vou dar unhas pinceladas, non vou profundizar moito, ven dos plan EDIL, que son os plans
de promoción para entidades locales, promoción interna, e son con fondos FEDER da Xunta de Galicia. Bueno, a última resolución aprobada, na cual había 50 concellos casi, que se acollían a estes fondos, que eran de 171 millóns de euros para 50 concellos de Galicia, o Carballiño nin estaba. La LIN leva deses presupostos, leva 7 millóns, dos cuales 1,1, o demais pon a Diputación e o Concello, vai para o auditorio, pero quedanlle 6 millóns máis de inversións que ten que facer hasta o 2029. O Carballiño non vai ver nada deso, porque a resolución está aprobada o 5 de xaneiro. Entonces, o que non podes vir é de presumir de subvencións cando primeiro deixas pasar unha subvención dese calibre, porque anda que 7 millóns, como leva a LIN, aquí tamén non virían de máis. Leva a LIN e moitos máis concellos, porque hai outros, por exemplo, como Coruña, que levan 12. Entonces, e despois, presumes de subvencións cando perder varias, esa é unha delas, eu teño contado, anduve mirando hasta 14, e despois non tes orzamentos aprobados. Entón, non sei se ese pacto goza de boa saúde, pois terán que explicar en outros términos. Pois eu, collendo fío un pouco do que dis, Manolo, precisamente esta mañán estivemos, eu, compañeiro Pachi Vázquez, ali cunha xente, cunhos veciños da Uceira, porque nos reclamaron que fóramos ver como está aquilo. A zona que todos coñecemos como a das casas baratas, a zona das vivendas sociais da Uceira, dá noxo. Directamente a noxo, non me extraña e ben pouco se queixan os veciños. Pero claro, cunha particularidade, hai un montón de eivas ali que serían doadas de resolver cos fondos que hai todos os anos do Estado para mantemento de vivendas sociais. Eu gustaríame saber, porque buscando algunha nova, si sae que o Concello do Carballiño tivo, falo agora de memoria, que igual non dou a cifra exacta, pero creo que 60.000 euros, e a min gustaríame saber onde se investiron. Porque as vivendas sociais da Uceira non foron. Eso, dende logo, están as fachadas desconchadas, as zonas comuns, que hai ali unha pisciña deportiva e tal, dá pena. Hai portais e hai un problema grave que se anegan co alcantarillado, porque hai un problema á hora da saída que vai cara a alcantarilla xeral, cara ao sumidoiro xeral, e fai anos que non se lles arranxa, e encheselles, vou non decir directamente, de merda o portal, polo que teñen que entrar e sair os veciños das súas caras. E todo isto, na mentres o Concello se adica a, cando arranxan un rego de 2 metros, facer 11 fotos e dicir, mirade canto estamos traballando. Eu, persoalmente, non entendo a maneira de funcionar deste Concello e collo este tema da Uceira como exemplo do que decías ti, que nin siquiera cando hai subvencións, cando só é facer un trámite e despois contratar a alguén que resolva eses problemas, son capaces de facelo. E para eso, 11 concelleiros polo ben do Carballiño, que nunca houve un goberno de 11 persoas, moitos deles que están cobrando, que eu coincido contigo, o político que fai ben o seu traballo ten que cobrar como calquer outro, eso é algo que nunca vou discutir, pero igual que en calquer empresa hai que pedir resultados, porque eu na miña empresa, son autónomo, entón o meu xefe trátame bastante mal, pero se eu traballo para unha empresa e non dou resultados, pois o normal é que mos pidan e que o xefe me diga, oye, cobras para isto e para aquelo. Neste caso, pois o mesmo, habrá que pedirlle resultados a esa xente que está cobrando. Se me permitides un inciso, o tema da vivenda, vou dar outro dato para que vexades vamos a decir, a ineficacia total deste grupo de goberno. Hai un plan do Estado, plan de vivenda 2026-2030, no cual se destinan para Galicia 400 millóns de euros, que é justamente para todo o que ten que ver con rehabilitación, construcción e compra de terrenos para destinar despois para vivenda pública, ou vivenda con calquera tipo de protección. Vos fixadevos que fai unhas semanas o teniente alcalde, o alcalde accidental, anunciara que se compraran uns terrenos por non me acordo o valor. Bueno, 60.000 euros, no barrio do Fardelo. Pois acolléndose a este plan estatal, que non está incluído o Carballiño, esa compra podía haber salido un 70% máis barato que o recollen os estatutos do propio programa de vivenda. Entonces, bueno, volvo a decir, os datos son os datos e están aí. Pero neste caso, entendo, Manuel, que diz que porque o Concello non a solicitou. Claro, sí, claro, aí estamos. Non é que se denegue, é que xa non se solicita, porque non apareces nas resolucións, vaso BOE, vaso DOGA, vaso BOP, nas resolucións xa non aparece. Non aparece, non, é que falta documentación ou denegado, non, é que xa non aparece nin como solicitante. É que nos basamos neso. Pois sendo así explica moitas cousas. Pero quen é a persona competente para dedicarse a virar esas subvencións e todo eso? Hai unha persona no Concello dedicada a eso ou cada un dedícase o seu? Ese é un gran problema tamén, que cada un traballa en compartimentos estancos e logo entre eles a relación, bueno, pois é público e notorio que non é boa. O sea, non é unha persona que coordine cada un a súa área.
A un traballador ou que sexa. O sea, Non, porque, non. a Un ver, secretario, pareceme un Eu- pouco fuerte que unha persona, un cidadán como é Manuel, que sepa todo eso, A ver, e alguén que este dentro do Concello non sepa Hoxe en día manexar esa situación. incluso nin é necesario ler o BOE todos os días porque tes buscadores que te avisan cando se publican axudas, Ah, sí, Sí, claro. É dicir, tú suscríbeste a certas, hai páxinas, hai aplicacións, hai tal, e cando saen axudas que son susceptibles de solicitar ti, avísante. É dicir, non é Bueno, pero nada entón complicado, non hai é dicir, alguén que coordine esa Pero, situación. Non hai nadie que coordine Ángeles, nada. tú se foras concelleira dunha área, a ver, realmente tuveras responsabilidade do goberno e tamén estuveses cobrando por elo, non lle dedicarías un pouco de tempo a mirar estas cousas, independientemente de que teñas personal, en este caso, pois ten que ser personal funcionario que evidentemente as tramite ou incluso tal vez personal, estamos falando de funcionarios con habilitación nacional, que a veces fai falta, pero tú como responsable, como concelleira, non lle dedicarías un pouco de tempo? Entón, que estades dicindo? Que as persoas que temos aí de concellales non fan o seu traballo? Ao meu entender, creo que É non. obvio que Non. non por moitas outras razóns. Claro. O sea, non é só esa, Eu- é claro. obvio que non. E despois, coidado, que hai un proceso de desmantelamento dos servizos públicos no Carballiño, empezando polo Concello. Hoxe, precisamente, na Uceira decíannos, home, pois con certa melancolía, joder, é que fai anos aquí, pois unha vez ao mes viña a brigada e limpaba, ao mellor iban 2 persoas da brigada, pero é que hoxe toda a brigada son 2 persoas. É dicir, fai un tempo, o Carballiño... A ver, tú basta a calquera vila, a calquera pobo, e fartaste de ver coches municipais, neste tempo, sobre todo nos xardíns, en todos os xardíns. Sofía, que vai moito a Vigo como eu por traballo, ves que é imposible circular por Vigo sin cruzarte 50 veces, en todos os xardíns hai operarios. Aquí hai 2 operarios, claro, como van ir a Uceira se non dan tido conta da Veracruz? Se non somos capaces de manteros, por desgracia, poucos xardíns que ten o Carballiño, que non é que teña, máis alá de que temos o mellor parque do mundo, seguramente, o que son zonas verdes no casco urbán non abundan, non hai unha barbaridade. E non somos capaces de ter conta delas porque se desmantelaron as brigadas igual que dentro do Concello. Home, vou contar un caso aquí que me conta unha persoa que incluso chegou a registrar un escrito no Concello pedindo explicacións porque foi a servizos sociais a pedir que lle axuden ca tramitación da risga, que é unha obrigación do Concello que se fixo toda a vida en servizos. Bueno, pois contéstanlle que dende setembro, como hai unha traballadora que se encargaba deso, que está en excedencia, que hoxe non hai quen tramite a risga no Concello. E eu, xa digo, teño que velo para creelo. Eu preguntei no pasado pleno e dixeronme que sí que había. Pero este traballador voltou ali despois deso, esta persoa, e dixeronme que non, que ahora mismo non hai nadie que tramite a risga. Que cada traballador, lóxicamente, ten as súas funcións e a persoa que falta, que non sustitúen, que ese é o problema. O problema non é que os que están ali teñan que facer isto outro. O problema é que hai traballadores que levan meses en excedencia ou de baixa ou tal e non se sustitúen porque non son capaces, tú mira o que falamos da competencia dos que gobernan, de elaborar unhas listas de contratación de temporais para sustitucións. A ti sabes que che vai faltar un traballador 6 meses, colles, tiras desa lista, contratas a outro e o veciño ten o servizo cuberto. Non, con decir, non temos a nadie. Un concello, o sea, claro, é que é o Carballiño, eu cae mal mos pés cando vexo como funciona hoxe en día o Concello do Carballiño, de verdade vos lo digo. A ver, unha das maiores eivas que ten este Concello é a falta de mantemento, pero é a falta de mantemento en todo, no medio ambiente, nas rúas, en todo. Entón, que pasa? Eso o que é indicativo é que non hai unha planificación, non hai unha línea clara de como queren facer medrar o Carballiño, porque ao fin e ao cabo é iso, que queremos que o Carballiño medre en todos os sentidos. Entonces, falabas ti dos xardíns. Eu desde aquí convido a todos os veciños que teñan a ben, se lles coincide, pasar polo xardín por exemplo, neste caso do Conservatorio, que está cheo de silvas. Imaginadevos, un centro, e está cheo de silvas, todo seco, bueno, é vergonzoso. Entón, claro, ao final, e non só ese, pero ao final acostúmbrannos a que, con todos os meus respetos ás aldeas, pero vivas como nunha aldea, que as fincas que están sin pechar lle salgan as silvas pa fora e tropeces con elas nas beiras rúas, porque, sí, de vez en cando ves que pasa pois un operario da empresa que teñen subcontratada ou externalizado o servicio, pasan cas desbrozadoras, fan o que mellor poden e non volven, bueno, pois hasta o ano seguinte, e iso non é ter mantemento. E despois hai un agravio que os que viven no centro, na Praza Maior, na Milla de Ouro, bueno, pois terán a rúa ben barrida, un banquiño novo e un macetero. Pode ser que o teñan de vez en cando. Pero se xa sales do centro,
é que nin pasa o barrendeiro, bueno, si ao mellor unha vez cada non sei canto tempo, e oiga, todos pagamos os mesmos impostos, senón, pois oiga, os que vivimos así na periferia, porque o di todo o mundo, di, pero que pasa, e logo nós non somos veciños igual que os demais. Entón, claro, están que o non ter esa planificación, o que cada un, como tú preguntabas, Ángeles, teñen as áreas repartidas dunha forma surrealista. Entonces, este anaco de aquí pertence a esta concelleira, o outro de ali pertence a outro, fala con este, fala con aquel, ao final está todo como está. E iso é un problema grave. E outra, a maiores gastanse os cartos e non se obtén o retorno que se debería, porque falabas tú antes de cando sales a outros concellos, e ves, hai moitos concellos que non teñen un orzamento moito maior que o do Carballiño, pero polo menos ves que se fai traballo, se mantén e se amplía. Aquí non, a veces chegas a un sitio e dices tú, mira, que ben está isto que fixeron. 3 meses máis tarde, di, e agora isto? Claro, é que... Tiráronse cos cartos. Claro, é que nos contratos menores xa non hai un seguimento do que se fai, en cousas pequenas. Pero nos maiores, que sí que debería haber un seguimento. De feito, a Lei de Contratos do Sector Público, no seu artículo 62, recoñece a figura do seguidor, dunha persona que ten que facer un seguimento das obras, sean de calquer tipo de obra de máis de 50.000 euros. Esa figura non existe no Concello O de responsable Carballiño. do contrato. O responsable do contrato, correcto. É dicir, esa figura, onde está? Cando se recepcionan as obras, a parte do arquitecto que poida dar o visto bo ou non, que é un responsable do contrato. A quen se designa en cada unha deses contratos? Pero, Manolo, mira, se é grave a cousa, Sofía sabe o ben, porque estamos fartos de preguntarlo no pleno, que no contrato máis millonario da historia do Concello do Carballiño, que se vai ir o montante a máis de 50 millóns de euros, que é o da auga, non hai designado un responsable do contrato dentro do Concello. Pois, Que a cantidade de millóns de euros que hai que facer en obras que van baixo terra. É dicir, imaginádevos. Bueno, pero se das obras xa veremos, porque lle están vendendo a xente que se van a arranxar moitas cousas con eses cartos, pero as obras a empresa ten 5 anos para facelas. Vale. Esa é unha, porque eu xa sei de veciños do balneario que dixeron que este ano, No. neste que estamos, No. tranquilo que xa lle quedaba arranxado do balneario, No. que encima vai a metade do balneario, non vai todo, Sí. onde hai un problema máis grande non vai incluído, pero aparte deso. E estábamos escoitando falar, Sofía, sobre todo a ti, no tema da limpeza viaria, e é moi significativo, porque é unha cuestión de modelo, non? É dicir, de como un quere xestionar as cousas. Eu falaba do desmantelamento das brigadas, vale? Eu lembro, entre o ano 2015 e 2018, que me tocou ter algunha responsabilidade de goberno, o servizo de limpeza viaria, é dicir, os barredores, eran municipais, eran do Concello. Entramos e había moi pouquiños, porque se xubilaran moitos, e o mesmo non se estaba, e conseguimos, a base de facer listas de contratación e tal, chegar a ter 10, 11, 12 barredores, vale? Tú calcula, que tú eso sabes moito de números, Manolo, canto lle costa directamente ao Concello ter 12 persoas traballando. Pois poño unha media de 2.000 e algo euros por persoa, collendo soldo, gastos e demais, pois ao mes estamos falando de 25.000 euros, tendo 12 persoas. sí. Ben, hoxe en día o Concello do Carballiño stalle pagando a unha empresa 355.000 euros ao ano polo servizo de limpeza viaria. Esos son case 30.000 euros ao ano. Ao mes, perdón. Case 30.000 euros ao mes, Sí, sí. para ter 7 persoas contratadas. Esa é a diferencia, porque a empresa, lógicamente, ten que ter un beneficio, hai que pagar un IVA, etcétera, etcétera. Correcto. Se tú contratas directamente desde o Concello, os traballadores teñen mellores condicións. Tes máis traballadores e ofreces, lógicamente, chegas a moitos máis sitios. Pero entonces, por que se fixo ese cambio? Pois iso é algo que habría que preguntar ao PSOE, que foi que non fixo esa privatización, porque cando xestionas, privatizar é o máis cómodo. Non tes traballo ningún. Vaiche un veciño a queixarse, claro, a empresa. Tú parece como que non tes responsabilidade cando a tes toda. Pero é así. Fala do caso que queiras, no Concello está privatizado todo, os xardíns están privatizados. É que nos concellos, a ver, eu penso que é como a economía doméstica. Igual. Claro, tal cual. É dicir, tú, é o que podes Non é o facer mismo. tú, Ojalá fuera como a pero quero dicir, para Bueno, hai moitas domésticas. Por un Entonces exemplo. Ojalá estaría, fuera como a iguais. doméstica. entonces estaría Por un optimizado exemplo. hasta o último Home, céntimo. Claro, pero O para por un exemplo. o diñeiro a título particular dunha casa te lo sudas. Ah, El sí, otro- claro. Outro porque é público, Sí, non bueno, toca no pero- teu bolsillo, pero ao revés, como non é teu, debería ser Iba a decir eso, Manolo. Debería ser moito máis coidadoso. Pero vemos Ao que non é largo da así. historia, Xa, bueno, en xa. todos Hai de os todo, niveles, hai de todo, xa, hai de pero todo. bueno, hai de todo. Pero o Pouca exemplo que xa. quero por, tú, por exemplo, se podes ir facer a compra, gala facer tú. Non lle dis ao super, trae máis porque che vai cobrar un sobrecosto.
Sí, evidentemente. ou colles o primeiro que pase pola porta e lle encargas. Oye, Claro. vai, toma, Claro. toma 100 euros e Ahora, tráeme o que sexa, claro, que é un entonces- pouco o que está pasando no Concello de Claro, Carballiño. home, eu entendo que haxa cousas que servicios que se teñan que prestar privatizados. E volvo por o exemplo dun caso doméstico. Se teño que cambiar o embrague o coche, teño que levar ao taller, non o vou dar feito. Eu podo entender que certos servicios, sí, o que pase que todos non. Evidentemente, cando che sale máis caro privatizalo que prestalo directamente, cal é o motivo? Pero- Como xustificas logo? Pero entonces, cando se decide privatizar un servicio, eu agora hoxe estou aquí de preguntola. Cando se decide privatizar un servicio público, hai que xustificar o motivo polo cual solicitas esa privatización? Sí, sí, Claro. hai que Entón, facelo. que excusas ou que... Por dificultades para prestar o servizo por parte do Dificultades Concello, técnicas. por necesidades para optimizar. É como o que decía antes de matar 5 persoas polo ben do Carballiño. Tú podes poñer nun documento que tú crees que é o mellor para os veciños, e que é a mellor maneira, o que é a mellor maneira de quitarte ti un problema de encima de que as empresas lle vai a ben, pero tú nun documento podes poñer o que queiras. Pero entonces- No, por exemplo, perdón, Ángeles, o contrato da limpeza viaria recolle que se vai levar a limpeza de Mesego, se non lembro mal, de Señorín, da Uceira, por ali ven un barrendeiro moi de vez en cando. Pero claro, tú pos nun contrato, sona moi bonito. Cando vas privatizar, claro, ninguén di, bueno, pois vamos a quitarnos isto encima, non? Fan unha explicación preciosa, como a que fixeron do pacto. Que vai ser o mellor que lle pasou ao Carballiño na historia. Bueno, pois xa estamos Pero vendo. ademais, a maiores, que agora falando de limpeza viaria, claro, a mí pareceme todo moi triste e moi lamentable. Eles externalizan o servicio, contratan a unha empresa, pero eu creo que hasta contaxan a empresa desta forma nefasta de facer as cousas, porque, vale, presentaron un montón de máquinas que iban a ser extraordinarias e maravillosas, entón, un día, cando se lles ocurre ou deben o ter ali marcado na xenda, aparecen un montón de fotos que están lavando ali unha beira rúa ou unha rúa, sempre suelen ser rúas, bueno, pois que eles consideran rúas bien. E sacan as fotos, mirade todo ben que facemos, pero todas esas máquinas e todo ese personal por outras rúas é que nin as coñece. E iso non é así, porque o que tiñan que ter era unha planificación de limpeza anual para todas as rúas do Carballiño e facelo, pero non se fai O único día que hubo absolutamente tantas nada. máquinas foi ese día da foto, Despois Bueno, non volveu sí. a haber tantas Eu máquinas. despois nunca vi. Estrenaron a película de Transformers. Tamén, correcto, ese día, Exactamente. efectivamente, que era unha presentación de Transformers. Claro, sí. entonces tú imagínate, así non hai maneira, pero pagar pagamos, O servicio non o temos, pero sí 30.000 que o euriños, pagamos. 30.000 euriños ao mes. E para eso xa digo, os barredores os que teñen menos culpa, explotados, facendo máis horas, con menos días libres, cobrando menos que cando estaban no Concello, e claro, facendo 7 o traballo que antes facían 10 ou 11. Contestándoche a pregunta que facías, e isto, eu sei a teoría, tal vez eles se poden decir máis porque están máis na práctica ao ser concelleiros, nos informes xustificativos que teñen que emitir pois interventor ou tesorería, sempre van reparos. Se hai reparos, levántanos. Non lles interesa seguir o informe. Se o informe é acorde ao que eles queren, fantástico, seguimos o que nos dio o informe. Non podes ter doble vara de medir. Ou sigue os informes sempre ou pasas deles. O que non pode ser, cando o informe económico non che interesa e presenta reparos, non. Es que os técnicos de eso non controlan mucho. En cambio, se o informe é favorable e acorde ao que tú queres, non protestedes, hai que seguir os informes porque para eso son técnicos. Eso vivímolo dentro do mesmo pleno, Manolo. Bueno, no mesmo sí. pleno, Bueno, pues mira, levantaron os reparos económicos xustificando que era necesario, que bueno, que había matices, que tal, e no siguiente tema, que era unha, non lembro o tema concreto, Sí, pero sí. que era unha proposta nosa, é que nos din os técnicos que isto non se pode. Eso Moi non ben. é de recibo Pois xa está. en ninguna administración. Sí. Non é de Yo recibo. no os quiero cortar porque está moi interesante. Imos ir a un pequeno espacio publicitario, voltamos en nada. Así que guardade as preguntas e as respostas que regresamos en nada.